Portavoz del Grupo de Alternativa Galega de Esquerda, tenga usted la palabra, señor Sánchez. Sí, bueno, antes de nada disculparme sobre todo con el señor Castiñeiras porque tuve que ausentarme por causas de fuerza mayor. Bueno, disculpas porque sé que no es... Pero ainda así me enteré un poco de lo que se refería a mí de su intervención, por lo tanto estuve informado. Ben, primero, con respecto a una de las últimas cosas que dijo el señor Castiñeiras. Decía que non hai máis desprotección que a que non existe, sei o que quería decir, porque di que non están os plans xerais aprobados. Pero que con esta nova lei, señor Castiñeiras, a aprobación do plan xeral non introduce maior protección ao solo rústico. Non, porque os concellos non poden facer determinacións en solo rústico. E todo, basicamente, se deriva a normativa sectorial. Por lo tanto, non é que por eso mismo, non lle podemos, esta lei impide que os concellos adicionalmente poidan conservar terreos que consideren que teñan valor paisaxístico, natural ou agrario fora da normativa sectorial. Precisamente por eso, se renuncia a unha visión integral e se deriva todo a normativa sectorial, que ten que estar, pero ten que haber lugar para unha visión integradora. Tanto dende arriba, nun enfoque xeral que aportan as directrices de ordenación do territorio, coas que nós, moitas veces, non estamos de acordo, pero están aprobadas e é para darlle unha coherencia a todo o deseño do país. Pero tamén despois, a escala do concello, un concello ten que poder protexer, se así o decide, determinados terreos que por calquer cuestión non estén na normativa sectorial ou que, por exemplo, sexan con aptitudes agrarias ou forestais merecentes de conservación e que non teñan o catálogo feito. Se non teñan o catálogo feito, non terán protección. Iso é o que nos di esta lei. Por tanto, aprobar ou non aprobar o plan xeral en solo rústico non aporta ninguna protección adicional. En canto ao que o señor Castiñeiras comentou da reforma do artigo 144, señor Castiñeiras, nós non temos culpa de que aquí se siga ca constante improvisación e funcionando a golpe de sentencias e tratando de, modificando a legislación, non cumprir as sentencias. Nós a eso non vamos a xogar. Nós creemos que xa é o momento de decir que non e que non meternos en fuxidas cara adiante. Eludir o proceso de participación pública e o trámite ambiental é meternos nun encerello todavía maior. E non só en Vigo, en todos os concellos. Por tanto, a nós, o señor Bugallo na propia ponencia e nos apoyamos, non tuvemos unha interlocución ca consellería para debatir argumentos, porque nós consultamos con asesores xurídicos, urbanísticos, pero a nós se nos poden aportar argumentos, porque non sempre estuvemos dispostos ao diálogo. Pero claro, cando o único que se nos di é a través dos medios de comunicación presión e buscar un chivo expiatorio en Alternativa Galega de Esquerda, nos aí somos inmunes. Non nos importa. Nos con razóns e argumentos funcionamos. Co outro, no. Porque ademais está claro que en Galicia houbo, está en riba da mesa, problemas precisamente por aprobar instrumentos de ordenación provisionais tamén baseados na urxencia, na suposta urxencia da aprobación que eluden a participación pública e que agora por sentencias están anulados. E non queremos que iso ocurra dentro duns anos con estes proxectos que son chaves para Vigo. O mismo decimos que a tramitación ambiental, precisamente a causa da anulación do Plan Xeral de Vigo foi eludir o trámite ambiental. E agora se nos pretende xeralizar a todos os concellos de Galicia. No, con eso no. Sentémonos a falar antes do día 9 e que os técnicos da Xunta nos convenzan con razóns de que esta é unha solución segura xurídicamente e que respeta o dereito das persoas. Porque por moita administración pública que promova un proxecto, as persoas afectadas teñen dereito a presentar alegacións. E se na Cidade de Xustiza, para llevar a cabo o proxecto, hai 80 vivendas que hai que derribar, esas persoas teñen que ter dereito a presentar alegacións. Entón, se queren falar, falemos, pero que non intenten impoñer con presións o que non poden impoñer pola forza da razón. E
nos mantemos esa misma posición que creemos que busca empezar de una vez por todas un tempo novo y non seguir poñendo parches ao urbanismo deste país. Non se pode. En canto a axilidade e a urxencia, a mesma urxencia que xustificou eludir a avaliación ambiental estratégica que nos ten agora neste problema. Tamén se xustificou polas infraestructuras necesarias. Claro que sí que son necesarias, pero hai que facer ben as cousas. Claro que son necesarias os proxectos, pero hai que facer ben as cousas. E na axilidade dos trámites, vostedes e o Partido Socialista de Vigo están repetindo unha cuestión que non é certa, que o trámite ambiental que nos queremos incluir significan 2 anos de trámite. Non. A legislación da avaliación ambiental é perfectamente proporcional, depende dos efectos ambientais que teña ese proxecto. Por lo tanto, se son proxectos que non teñen efectos ambientais significativos, non tarda 2 anos, en 2 meses hai unha resolución asinada. Simplemente na resolución di non hai efectos ambientais significativos. E despois hai unha figura que son os proxectos sectoriais de incidencia supramunicipal que encaixan perfectamente con esta necesidade. Outra cosa é que nós non temos culpa de todo o que se fixo mal no pasado, pero non por eso vamos hipotecar todo o urbanismo do futuro. En canto as enmendas dos grupos da oposición, nos ímolas apoyar, tendo en conta que hai matices pequenos, pero que nas líneas xerais todas coinciden en enmendas presentadas para darlle unha maior protección ao solo rústico e aos solos de núcleo rural. Esa é a intención de todos os grupos. E unha maior participación pública nas plusvalías e na recuperación, polo menos na conservación dos estándares de calidade e de cohesión social, e unha aposta por un urbanismo máis racional, con diferencias, claro que sí, pero son diferencias de matiz e non de intención. Nos creemos que, eu coincido co señor Bugallo, de que esperemos que se xa efímera, pero desgraciadamente que se xa efímera. Calquera que sexa o goberno, agora está o Partido Popular, pero calquera que sexa o goberno ten que aprobar unha lei do solo que teña consenso, senón non vai ter futuro nunca. Que teña consenso, pero o que aquí non se fixo foi un proceso previo de reflexión. A nós empezamos a comisión sobre a lei do solo con un borrador xa definido, e o borrador millorouse técnicamente, xurídicamente, pero en ningún momento puido cambiarse a liña central do que se presentou inicialmente. Como dixo o señor Bugallo, se permitiron, e é certo que é a primeira comisión e ponencia na que estou, de que se debatiron as cousas, é a primeira, as outras non houve debate, e está moi ben, pero só aquelas cousas que evidentemente melloraran o texto, pero que non se saíran da liña plantexada polo Partido Popular, o cual nos parece un erro, porque fundamentalmente o que nos queríamos cambiar era todo o que expresamos na primeira intervención, un cambio de enfoque do urbanismo deste país, que evite a especulación urbanística, a deterioración dos solos agrarios, forestais, paisaxísticos, e camiñar cara a recuperar maiores plusvalías do público e cara a unha maior participación pública. Neso non conseguimos introducir ningún cambio sustantivo. Gracias, señor Sánchez. Turno ahora para portavoz do Bloque Nacionalista Galega. Ten a palabra a señora Pontón Mondelo. Moitas grazas. A ver se consigo ser sintética, porque penso que como ainda nos queda o debate en pleno, pois vamos a ter ocasión o mellor daqui a lá de poder decir algunha cousa máis. Eu decir que desde o Grupo Parlamentario do BNG imos apoyar todas as iniciativas do Grupo Mixto, do Grupo de AGE, do Grupo Socialista, porque na que poderíamos todos entrar en detalles quisquillosos, non uns que as enmendas de outros, hai unha filosofía común e, por tanto, en moitos aspectos, pues, a nos nos parece que mesmo pola axilidade do trámite en comisión e en pleno imos a facer ese voto favorable. No que se refire ás enmendas do Partido Popular, imos asternos nas que se manteñen vivas, agás na número 4 que imos a votar en contra, porque nesa sí que vemos que non é unha cuestión de carácter máis técnico ou de precisión na redacción, sino que claramente é unha enmenda que desprotexe ainda máis todo o que se refire os espazos naturais protexidos e, por tanto, non podíamos, digamos, inhibirnos nesa votación. E logo, simplemente, decirle unha cousa, dúas cousas ou tres ao señor Castiñeiras. Primeira,
Si utilizamos o CES, pois efectivamente mellor utilizar o informe completo. Entón, o CES di que hai aspectos positivos e outros mellorables que dificultan a súa valoración de conxunto, é dicir, que non dixo que esta sexa unha gran lei, como vostede veu a decir, non? E como leo o punto 2, pois eu vou a ler o punto 3 para que nesta comisión, pois, e o punto 4 para que nesta comisión se teña información precisa. Entón, di, entre os aspectos a mellorar ou matizar, quere resaltar os seguintes o CES. A. Apreciase unha elevada indeterminación nalgúns dos conceptos e termos empregados, o que podería crear inseguridade xurídica ou derivar en situacións de arbitrariedade. B. A pesar de que na exposición de motivos se indica a aposta pola protección territorial, en particular pola defensa do solo rústico como solo productivo e útil que debe ser recollida e potenciada, o CES considera que isto non ten reflexo no articulado, xa que deixa boa parte da regulación sobre a materia a expensas de instrumentos de desenvolvemento. Isto supón unha rebaixa no grau legal de protección do solo rústico respecto á normativa anterior, polo que urxe a elaboración dos catálogos e plans, dada a inseguridade xurídica que a súa ausencia xenera. B. Nalgúns ámbitos urbanísticos apreciase unha notable diverxencia entre as normas aplicables e as prácticas realizadas, o cal introduce elementos de aleatoriedade. No plan no eido planeamento habría que afrontar unha flexibilización dos supostos de modificación. E punto 4, co gallo de promover o respeto do marco legal vixente, cumpre impulsar actuacións de divulgación así como de formación dos axentes implicados na aplicación da normativa. É dicir, que creo que hai aquí unha crítica de calado a aspectos sustanciais sobre cales van a ser os efectos e as consecuencias desta norma, non? E eu, a verdade, non tiña pensado recurrir a...